Si te ofendes, pierdes. Un podcast de Cris Couso, Gaby García y Erea Hierro. Benvidos unha vez máis a un novo capítulo de Si te ofendes, pierdes. E hoxe temos a Erea un pouco cambiada, Sí. como podes comprobar. É a nosa primeira invitada. Sí. Sí, esa primeira. Sí, sí. É verdad. De verdad. Sí. ¡Oh, qué ilusión! Tiñamos unha lista, pero ainda non falamos a ninguén. Claro. No, fora cuñas. É verdad, é verdad. Sí, sí. Estábamos aí de, bueno, a ver cando traemos a alguén. Sí, sí. Temos lista, E teño premio, un regalo, algo. No. Non temos, Bienvenidos por supuesto. a sí. Cutre Despois vas tomar Lam. unha grajea desas. Ah, Que que non asco. sabes o que che pode tocar. Que tal? Moi ben. Laura Franco. Señoras e señoras. Isto é por non poñer aplausos despois destes que sonan de fondo. Non, que non se editar. É Franco porque... Porque son neta. Vámonos contar. Bueno, deixámoslo para o seguinte capítulo. É neta de Franco. Son neta. É moi franca. De Paco. Paco Posto. Paco Scoops, exacto. Sí. Son o abuelo Paco. Abuelo Paco. Abuelo Paco. Pacucho. Oh, Pacucho, Paquiño. chamábanlle. Da taberna. Paquiño. Paquiño. Fai un tempo, fai uns capítulos xa Allá atrasados. en el otro mundo. Xa estamos cantando. Cantando, é que isto é como High School Musical, nós sempre cantábamos. No capítulo falamos sobre a maternidade. E, obviamente, Erea, que non está aquí para falar o nombre dela, tampouco quere ter fillos, Eu tampouco. Cris non quere, eu tampouco, e Laura ten. Pero non quería. Non quería. Non quería, A non idea- temos falado, ti amaseu moito. A controversia. Entonces, jová, este tema estaría moi interesante, xa, pues, vamos traer un nai. Claro. Un nai real. Alguén con conocimento Eres nai, non? outro Pues, lado. sí, son nai. Sabes o que é? A maternidade, controlo un poquinho. No, eso no, Canto porque tempo tuve levas? unha cesárea de urgencia, entón Oh. eso, non sei. Ai, foi... Se formou unha Corto, gozadera. cose, pega. Sí, Así. así estuvo ben. Xa podemos dedicarnos a eso. Canto tempo levas sendo nai? Pois en outubro 3 anos. Bueno, en outubro 3 anos que ela naceu, pero leva sendo nai desde o momento que o test dá positivo. Efectivamente. Pero xa van 3 anos, xa. En outubro Claro. faixe 3 aniños. moito tempo. Como foi quedares positivo? Esa primeira sensación. É que eu un pouco xa o sabía. Porque É que non querías ter fillos. Eu non quería ter fillos, Entonces- vale, non quería ter fillos. O que pasa é que eu son diabética. E eu tiña moi claro que non quería ter fillos hasta que o endocrino me dixo: "Ti queres ter fillos?" E digo: "No." Pois mellor, porque a tua diabetes está moi descontrolada. É para Entón E dixeron, se tes un fillo, mal asunto. O sea, se o queres ter, o momento é agora, porque eu máis para adiante nin o vou apoiar, nin o vou recomendar, ni nada. son todo problemas. E claro, entonces aí dixen, claro, eu non quero ter fillos, pero imagínate que dentro dun ano sí que quero ter fillos e non vou poder. Sí, Claro. foi complicado. Claro, e pasei no mal, porque Pasaste mal discutín por a nivel de saúde tamén. Claro, e discutín Saúde- saúde mental. comigo mesma, Sí. total. Porque claro, dis, que fajo? 6-7. Sí, saben. Exacto. Sí, saben. E discutín comigo mesma, porque digo, pero si, que máis te dá a ti que che diga este señor endocrino isto, si ti nunca quixeste ser nai, e non queres, pero claro, pero mellor para o ano sí, e te arrepintes de, sabes? Porque por vivir un ano máis, 2 anos máis, libremente, e claro, pero se o tes e despois non querías, así estuve un tempo, un tempecito, hasta que dixen... A asimilalo. Sí, hasta que dixen, mira, vou deixar a píldora, porque la gente dice que cando dejas la píldora tardas moitísimo en quedarte embarazada. Sí, bueno, eu xa Pero foi ao sei de toque. xente que Jamás olvidouse nunca me vino dunha a regla. píldora e xa la foi. Nunca máis me veo a regla. O sea, nunca máis, la tengo. Pero digo que... O sea, foi ao toque, logo, Sí, deixei a píldora Moi, ostras, aí prendeu. e me quedei, sí. E entonces, claro, sabíamos que podía pasar, evidentemente. Claro, porque cando xocas que as cousas de mexar pasan Pasan cousas. Exacto, cousas. pero mo esperaba un pouco máis lexos, Sí. sabes? Digo, a ver, calculando, 6-7... Sí, un par de anos, ano sí, arriba. Claro, a ver, no que acaba o ano, tal, bueno, Surprise. que me quede daqui a un ano e medio, Bueno, bueno, pues claro. no foi así, foi. Ostras, moi fértil, Polo tua parte, mas,
por todo. Claro, xuntouse todo. Que increíble, man. Foi o momento. Sí, porque conoso xente que sí que se deixou a píldora E tarda. Que e levou un traballazo... Sí, pero eso, heavy. hai outros que tomando a píldora, olvidan a píldora un par de días e xa foi. E incluso estou che falando de xente con 20 e pico, Sí, é que a píldora é unha bomba. Sí, pero a edad a veces non ten que ver. É que non vistedes o vídeo este no que a píldora ti colles o prospecto e te fas un vestido con el? Che flipas, Os efectos secundarios de píldora, Eso es terrorífico. Sí, Efectivamente. Sí. Es terrorífico. Se te pones a leelo, Non o é unha tomas. bomba curiosa. E hai anos dis que salira unha pastilla que era para os chicos, pero que la quitaban porque daba un leve dolor de cabeza. Estás de broma. No. Pero creo que era que adormecía, non? Bueno, E pues que problema hai? No, adormecía o esperma. No, era para saber como funcionaba. Sabes? Adormecía. No, quedaba así vale. como medio pirolados. Pero Bueno, pois, como eu tamén che dixo unha cousa, eu prefiero corto e vía. Sí. É o mellor. É o máis cómodo. Se non Ti queres... cortastes. Estou neso. Claro, é que... De feito, vai-me cortar, Cris. Bueno, ánimo. Entre as dúas, entre que seria? Unha jarra dos huevos, a outra corta. Porque están así. Estou neso. Sí, normal. Pero eu prefiero eso. Quero dicir, porque, queres ou non, non é polo o tema de pastilla, é que dói a cabeza, non. Non me fío. É como que non... Bueno, vouche dicir unha cousa. Vas ti confiado e... Eu xa sei de algún rapaz que non sei cando o pai tiña 40 e pico, porque o pai estaba confiado que tiña a vasectomía feita. A veces queda algún bicho por aí, de renegado, que non quixo marchar. E ti que és así potente... O veciño. Hai que... Ai, Jesús. O veciño. Tamén. O veciño igual non tiña vasectomía. Tamén pode ser. Suele pasar, Hai que vaciar ben despois pasa en todos todos os lados. bichos. As infidelidades e todo eso. O conto é que, sea como fuere, son hai. Eres nai. E que tal a experiencia? Eso, Vou. Unha montaña os rusa. primeiros días. Primeiros meses. A ver, os primeiros días se fai non se acorda porque casi non durmes. Os primeiros días eu foi cando máis dormín, porque non dormín en todo o embarazo. Non pura mierda o embarazo. Os primeiros días é maravilloso porque ti eres invisible. Todo po bebé. Volcado. Eu nunca necesitei tanto ser filla como cando me convertín en nai. Porque eu só lle importaba a miña nai. Sabes? O sea, como cando Si o resto é todo o bebé. E miña nai estaba como preocupada de miña filla salira ben dese quirófano. Claro. E cando salimos las dúas, todo o mundo a ver ese bebé, a ver tal. E miña nai viña a min, Laura, como estás? Estás ben? E non lle importaba ver o bebé. Claro, é que ao final... E aí entendín todo, sabes? O parto é terrible para unha muller. Sí, sí que é. E, bueno, e eso, que eu non tuve un parto, que veu de 35 semanas. O sea, que ten que vir de 40, de 35, cheguei ali a unha revisión, pa quirófano. O toque, Así. A mí me va el riesgo. Nena ben. A emoción. A nena, Nena guai. a nena moi ben. Pero pois todo o que conleva. O sea, O cambio de vida. vida, porque pasas a unha hipoteca emocional tamén. É que che cambia a vida en todos os aspectos, porque che cambia daqui, eu nunca máis dormín tranquila. Nunca máis. E non importa, a nena ao mellor está dormindo, tío, ois isto? Caiu. Sí, e o pensas, A min pásame... Un dos motivos dos que decidín non quero fillos foi por eso. Naceu o meu sobrinho, eu automáticamente pasei a ter ansiedade constante. Que sí, que sí. Eu si estou co meu sobrinho na casa, Dios vai meter o dedo no enchufe, vai trajar e vai afogar, vai cair da silla, vai abrir a cabeza, se vamos aos columpios, vai se matar, vai se É que se te desnucar. podes a pensar, O sea, hai mil historias pa palmar. todos os momentos para mí son probable muerte. Sí, para mí tamén. Todo. Entonces non podo vivir con esa ansiedade. E os bebés que che ponen, que che din ademais que muerte súbita ou non sei No, yo con mi sobrino dormía así. Que sí, que sí. Digo, no respira. Que terrible, terrible. O sea, Nunca no máis puedo, volves no a dormir puedo. tranquilamente. Sí. No puedo con esa ansiedade E aunque te constante. vayas a calquer lado e che quede con el alguén da túa confianza, ti tela a cabeza. Vais a matar. Eu me marcho 2 días. Eu teño a cabeza e merendou, comeu, está pesteñando con normalidade, todo o rato. E con todo, facemos un plan, quedamos todos para cenar, non pode ser mellor comer. Porque claro, Claro. sabes, eu prefiero un plan de pola mañán e que se alargue hasta tarde e non un plan de tarde e non dormir, eu quero mirar que está pasando. É que sabes? moita- Non conoces máis a tranquilidade, nunca máis. Eu desde Yeah. a miña experiencia no cole, isto é un dato con un mollón de pais nais, moitos é como que para eles ten idealizado porque obviamente que che penden que hai que, pues eso, hai que procrear.
Xa desde primeiro, hai que, chavales, hai que criar, tens que ter a tua parella, tens que estar casado, tens que... Alguén tiene que pagar da jubilación. Tens que ter o teu fillo. Cando tes un solo non pode ser. Claro. E aparte está de moda ter unha parejita. Bueno, No, y como mujer, si no eres madre, Efectivamente. ¿para qué vienes al mundo? Pel ojo. E pasa O sea, chorros, e sobre todo, mil historias. E moitos teñen, pois, esa presión social, e vamos a ter o fillo. Cando teñen un fillo, moitos son fillos que... Claro, e xente que non é... Fillos que provocan divorcios. Porque non son deseados. Fillos que provocan divorcios. Fillos que, obviamente, que che cambian un mogollón a vida, sabes? E pegan un cúmulo de cousas que petan. Cambian a túa vida e a da xente que está ao teu alrededor, porque hai quen decide formar parte desos cambios teus, porque claro, se eu antes nos íbamos todas as tardes a pasear, eu agora me vou ao parque. E ti, como persona que estuvo sempre ao meu lado, tes dúas opcións. A túa... Creo que sí. Espera, vamos. Eso, que ti tes dúas opcións. Tes a opción de cambiar a túa vida, modificar a túa vida e seguir formando parte da miña e da miña filla, pero con parque, con gusanitos, con pataletas e con tal, o decir, yo no decidí que a partir de ahora iba a pasar todas as miñas tardes coidando de unha nena ou estar nun parque e alejarte. Entonces, eu tuve das dúas cousas, me uneu a xente e me separou de xente. ¿Qué? ¿Estás grabando? Claro. Bueno, pero estoy llegando a mi casa. Hola. Ahora tengo que editar toda esta mierda. Tú me das poco trabajo. ¿Qué? Pero llego de trabajar. No me abrís la puerta y me estoy haciendo pis. ¡Mexa O sea, fora! Ay, mi cojones. la tipa no hace nada y encima solo me da trabajo. Ahora tengo que editar todo el puto capítulo. ¿Pero qué editar? Si me uno aquí. Hola, soy Erea. Aquí los doña. Pois, No, pois no, no. mexa. Pues, Mexa, espabila. Hola, te me alegro de veros. Ahí está Vero. Podéis saludar. Hola, Vero! Joder, macho. Me lo acabo de encontrar. O sea, Esto para deixar. Esto es increíble, ¿eh? O sea, el trabajo que da. Si veis que tal, no puedo subir a mí. Entón, sempre visto. Oiches, Espera, ¿cómo me llamo? pero que non me xaches. Ay, Dios. Entón, como ibas dicindo, esta non é xa que mola. Hombre, claro que lo voy a dejar. Me va a dar... Ni por molestarnos, ni inventarnos. Yo no sé editar y la tipa me viene a cortar el podcast por el puto medio. Así Tiene justo. derecho, como propietario de esta nuestra no, comunidad, sí. De tal hora a tal entrar hora, y decir... era el piso nuestro. Eso, que levan un pau que nin Dios, que non se dan de conta de que do que é ter un fillo. Sí, claro. Eso que che cambia a túa vida e a dos demais, que a condiciona, e perde xente, levas outra, xa os plans que facías antes non os fas agora, tens que calcular todo, quedamos todos para irnos un fin de semana, ese fin de semana, claro, a nena ten isto, e hai esta actividade, e teño que ir aquí, ou teño que nunca máis volves a ter... Eu agora non son Laura, vou pola calle, vai aí a mamá de Cira. Claro, claro. Non tes, ti xa non eres... Non é a túa vida. É a Ti vida xa- da túa ti filla, estás sí. para, xa eres de. Non son eu nunca máis. Isto é fuerte, Porque isto é un luto, é un duelo, O sea, eu pasei un duelo De perder a túa vida. heavy, total. Pasei un duelo de como que enterro e eu busco e non queda nada da Laura daquela. Non existe. O sea, de repente é unha persona máis fría, máis calculadora, antes é máis mental, antes non, antes todo me importaba, todo me afectaba, todo era un drama, e agora como que todo me la suda, por favor, que mi hija esté bien. Ya. Moriros todos. Es lo único que te importa, sí, Si sí, todo el sí. mundo se morre, yo podría vivir con mi hija en el Claro. mundo. Bueno, será que no nos vayamos alimentando. O resto que lle den polo Voy cu, pero robando claro. coches, comemos las dos, ¿sí? Cuando yo me muero de viaje y tú te quedas solo en el mundo, lo siento. Bueno, malo será que de aquí al ano se te ha apañado. Lo siento. Ahora un momento, Podría vivir así. Ahora en un momento no que sacamos un clip adiante, raja da maternidade. Podría rajar moito a maternidade. Adiante. Podo rajar da maternidade, podo rajar... Está É que idealizada. aparte ti podes aparte está moi rajar, idealizada. porque claro, eu cando rajo da Mujer, maternidade, hai que claro, ser madre. é que como non eres nai, non sabes o que te estás... Vale, pero ti Porque sabes. a maternidade leva unha cousa moi importante detrás, que é a carga mental. E como non se ve, de repente non existe. Claro. Sabes? É o momento no que a maternidade é maravillosa para que todas as persoas do mundo aplaudan aos pais. E isto é unha realidade. E que ben levou o carrito, e que ben peinou a nena, e que ben está cambiando este pañal, e que suerte
que che axuda a cambiar ese pañal. E que suerte Sí, ya que es. para que foras a tomar un café ca túa amiga se queda ca nena. Claro. E que suerte que... E digo, lo tuve sola, no. Claro. O sea, Si hubo un espermatozoide Quiero que formó decirte- parte del proceso. quero decirte, claro, é que se dá por feito, é que incluso cando hai un divorcio e a nai se queda co fillo, claro, a mí me interesa, eu non estou divorciada, pero se eu me divorciara a mí me interesa ter a miña filla. Eu, por suposto, querería a custodia, pero aínda que non a quixera, te la dan igual, porque non é un favor para min. Se entende que como son a muller, Tens que ter... asumo los cuidados. O sea, que a xente di, claro, é que tendes moita suerte as nais, porque tamén, cando hai un divorcio, sempre vos quedades cos nenos. Claro, a mí eso me beneficia como madre. Sí, porque me va bien para lo mío, que é estar con mi hija. Pero non é un favor. No. Mo están achacando por mujer. Claro. O sea, por que non preguntas? Por que o rapaz non vai estar millor co pai? No, porque no. Claro. Porque Claro. eso es impensable, Claro. es inviable. E claro, é como que a túa vida vai a ser de repente e vas a conocer o amor verdadeiro. Isto é verdad. Sí, Vas a claro. conocer o amor verdadeiro, pero o vas a conocer a costa de perder outras cousas importantes. Claro, claro, que claro, é claro. ti misma. Aquí. Ti misma, sabes? É heavy, vas? é un duelo. É un duelo tal cual. E é iso, ganas, claro, joder, hai cosas que non se poden discutir, es el amor de tu vida, eso eu non podo discutirlo, porque é verdad, pero, Sí, home, sí. pero tes el amor de tu vida a costa De tu vida. da miña vida. E, Claro. Claro, e despois que che xusgan por todo, o sea, eu agora me quero ir a tomar un café, deixo xa nena aquí un momento que vou tomar un café, ou su madrina, ou su abuela, ou tal, que ven se vive, ela, nena, a mí me preguntan sempre, ainda que a nena este na escola infantil, eu vou a un super botar, ela, nena, Claro. es que... Tes que levar a pejada a ti. Tío, estou facendo a compra, o sea, pero por que cando vai Carlos Canena non se lle di, ela, nena, o sea, sin ela, non, Claro. nadie lle pregunta, nadie lle di, onde está Cira? Está la Canai, claro, está la Canai. diríanlle, e Laura e Cira? Porque Claro. se entende que estamos xuntas, sabes? Eu digo, podo ter vida propia, Sí. puedo ir a cenar, puedo beber mis copas, puedo... No, eso en el momento en que eres madre no Sí. se te permite. Bueno, eu tamén teño que decir que a mí costoume moito, salir. Eu creo que empecé este ano, literalmente, empecé este ano a salir algún sábado a cenar. Pero porque ti non sin querías nena. deixar a Non era rapaza- capaz, non era capaz. É que é o que che digo, que estás en la mierda. Ya. Unha vez que o tes. Eu falábamoslo antes, eu non me imagino ahora mismo a vida sin a miña filla, porque es el amor de mi vida. Pero, si a min ahora me din, tens que volver a 3 anos atrás, tú non la conoces, non sabes que existe, non sabes su nombre, non sabes nada de ella, terías fillos? Non. Si sei de ela, sí. Claro, porque xa lle Porque tes un cariño, non claro. non podo querer máis, non podo amar máis, o sea, non, a mí no corazón, eu miro para ela, a mí non me colle máis amor no meu corazón, non me Sí. colle. Aínda que queira, digo, Dios, e o día Claro, seguinte pero- sorpréndome porque digo, creo que hoxe a quixen máis. Como pode ser, sabes? Sí. Si onte pensei que non se podía querer máis, si se pode, cada día quero a máis. Pero se volvo 3 anos atrás e eu non sei de ela, non sei nada, non... É que eu teño moitas amigas que me din o No, mismo. no la teño. Si sei o que sei agora, estaba como a ti. Pois non o digas en alto, porque che funo. Claro, porque Es está que sí, feísimo. feísimo. Pero que después a mí me dicen mucho, es que no sabes lo que te estás perdiendo. Ya. Porque nunca vas a conocer ese amor. Y le digo, pero yo me puedo morir tranquila sin conocer ese amor. Tú ya no te vas a morir sabiendo lo que es no tenerlo. Sí. Porque ahora ya te lo tienes que comer para siempre. Y además que es eso no una es como una tontería. hipoteca que dices, pues ya está, vendo el piso y me deshago de ella. Eso, No, eso es hasta que te mueres, esa pues sí. tontería, unha soberana chorrada. Eu antes de ter a nena, eu teño un can, Cuco. E eu amo o meu can. O sea, yo amo a mi perro. Yo es que E- tuve e- un perro que para mí fue el amor de mi vida. É claro. É que eu amo o meu can Y no lo parí ni nada. o pero- adoro, pero- sabes? E antes de ter a Cira, decía, vale, si, non tes fillos, e as comparacións son odiosas, pero canto lle quero ao meu can, Claro. sabes? Ahora que teño a filla, digo, non quero nada a mi perro. Salvo as distancias, claro que lle quero, Claro, pero digo, Dios mío, como eu puden pensar que se podía comparar un mínimo esto, en absoluto, mi perro, mi hija, en absoluto. Pero se eu non tuvera a miña filla, o amor que eu en ese momento sentía polo cá, para mí Era- ese amor era lo verdadero, más. ia tomar por culo. E por que me estou perdendo algo se eu estou sentindo ese amor? Que Efectivamente. ahora é superior
porque ahora, en comparación, no quiero nada a mi perro si lo comparo con mi hija. Vale, pero si no la tuviera, no lo sé. Efectivamente. Entonces xa tes ese amor. E o tes en un montón de maneiras. A ti misma, cun amigo, con tua nai, con tal, quero dicir. Que hai moita forma de amar. Sabes? Claro, e hoxe amas e mañán non. Quero dicir, o amor se transforma tamén moitas veces. E cantas nais e fillos hai que non se miran nin a cara nin se falan. E era o amor de tu vida, pero agora nos habláis. Claro. Entonces, pues, non sei, hai nais que... El amor se fue. Claro, a ver, a maternidade é moi bonita, sí, ahora, hai cousas que hai que cambiar dentro deso. Y que no es para todo el mundo. no. Porque después, claro, es el rollo de... Eres mujer, tienes que tener hijos. Y hay gente que, como está así la vida, de, bueno, pues me caso, tengo hijos, me compro una casa, me jubilo y hasta aquí. Ya. Pues y claro, tú sigue el camino y bueno, se fue el plan a la mierda. Claro. Cositas. Pero claro, hay gente que se me la, bueno, me quedo embarazada, bueno, pues lo tengo que tener porque es lo que toca en la vida. Y entonces lo tienen sin pensar en las consecuencias que tiene un hijo. Que claro, yo siempre, no, es que eres una egoísta porque no... No, me parece mucho más egoísta traer una criatura al mundo para después no darle la vida que le tienes que dar. Porque a esa criatura tú tienes que darle comida, tienes que darle protección, tienes que darle una casa, tienes que darle una seguridad. Una gestión das emocións. Claro, y hay gente que no está preparada para, que no sabe gestionar sus emociones y su vida. Si estás un fillo dudando, imagínate as secuelas para a criatura, porque claro... Es que después hay gente que está en casa diciendo, el niño me está amargando la existencia. O tuve que dejar mis sueños laborales por él y se lo vas a echar en cara toda tu vida. Eso pasa moito, eso é verdad. Claro. Eu poden facer tal e non lo hice por imagínate que a mí agora me sale o traballo da miña vida en Madrid. Eu ou me levo a nena ou eu non vou. Eu non sería capaz de estar en Madrid vivindo e vir os fines de semana e ver a nena os fines de semana e que este toda a semana con meus pais e con Carlos. Non vou. Hai posibilidade de que a nena se veña comigo? Sí, pois si non, yo non vou. Ahora, eu son corda e jamás botaría na cara eso porque é unha cousa que decidín. Pero sí que é verdad que hai xente, e eu teño amigas que di, claro, que eu tiña que estar e como viñestes de rebote, non estou. De rebote non, porque ti sabes tamén onde estás metendo e ti sabes o que te estás deixando meter. Entonces, claro, de rebote no es. O sea, claro, efectivamente, o sea, quisiste tenerla. Entonces, si quisiste tener un hijo... Claro. Después no le puedes echar en cara a ese niño el resto de su vida tu frustración. Toda frustración. Y las cosas que marcan, las cosas que vais cambiando. Claro, que ese niño después va a tener una cantidad de traumas por culpa de esa mierda que cada vez que haga algo y le digas, yo no estoy allí por tu puta culpa, porque tú viniste al mundo, así que agradécemelo un poco, ¿no? Perdona, yo no te obligué a tenerme. Generalmente é de xente que ni siquiera cree nos psicólogos, entonces claro, entonces para qué gestionar? Claro, é que, no, eso a maternidade é un filón, é complicado. É moi complicado. É moi complicado, sobre todo, eu a máxima complicación que teño, Está todo bien, está todo bien. A máxima complicación que teño é que a maternidade é comigo misma. Ni siquiera é ca nena, sabes? É comigo misma, es yo. Yo con mi cabeza, yo con ca nena, esa esquina aí vai bater a nena a cabeza aí, esta nena tal, esta nena... Es que es todo el rato, es que es todo el rato. É terrible, é que non, a túa cabeza está todo o tempo aí. É que, mira, eu fume, polo meu cumple, me regalaron dous amigos irme a Warner, non? De viaxe, e fun. Ti mira o que somos, E estaban nunha das montañas rusas e che deixen así, non? E despois, fium, te vas. A la mierda. E eu estaba aí arriba e disfrutei, porque a mí me flipan esas cousas, non? Pero estaba aí arriba e estaba pensando, Dios, si me mato? Imagínate que esta nena aquí e se cae. Dios. Ay, Dios. Ostras, non o podo evitar. Ahora, salo ao balcón, te lo juro, vamos ao balcón. Aí detrás hai un balcón. Vamos ao balcón e estamos aí charlando. E eu non o digo, non o exteriorizo. Pero estás pensando, pero podría... miro para baixo e digo, imagínate que está aquí a nena e se cae, Dios, que mal. Non o podo evitar. Todos son posibles muertes. Non o podo evitar, te lo juro, non o podo evitar. Es que es horrible, tío, es horrible. É terrible, con todo o cuchillo, ese cuchillo, aí non podo estar, a nena non está aquí ya, pero se estuviera... Pues estuviera, pero no está, pues da igual, no quero cuchillo ese aí, Ay, Dios. O jardas claro, yo no puedo gestionar ese nivel de ansiedad, no puedo, me vuelvo loca. Sobre la marcha, ven, cando a xente me dice, como leva la maternidad? Sobre la marcha, cousas que decía, yo esto no lo quiero, lo está diciendo. E ao revés.
moitos pensan que é todo ao principio, pero que date conta que é para toda a vida. Mas sí, vas a Porque- No, y la Mi época, yo abuela creo está que la preocupada época por de la meu pai. adolescencia. Claro, pero iso non é solo eso. Mi nai sigue preocupada por mí. Que sí. Ah, sí, eso es hasta la Claro, muerte. é que hasta que Hasta la morre. muerte, yo lo sé por Sí, eso también. avísame Porque cando chegues, mi madre, eso yo tengo 36 años, mi madre sigue preocupándose por Que mí. sí. Totalmente, tío. É que sigue para toda a vida. E moita xente pensa, bueno, o que peor é o ahora. No, o peor está por vir. Ahora no es nada, porque Está ahora al por final vir, es como porque- que depende todo de ti. El problema es cuando ya no depende de ti como madre, seus pais- que toman sus Claro, que decisiones. seus y... pais estaban preocupados por Laura porque se llevan a súa neta. Claro. Laura, que é diabética, tamén estarían preocupados porque hai un problema. E se, por exemplo, te botaran no traballo, iban a estar preocupados por ti porque te botaran no traballo e a miña filla non ten traballo. É constante. É constante. E de Sempre. maneira inconsciente acabades de decir os dous que a nai sempre se está preocupando. É que eu teño nai? tantos anos e a miña nai sigue Sí. preocupando por mí. Vale, dixemos pais despois. Bueno, a ver, no caso- no meu caso- No, porque, que pasa? Pero, É que miña nai teño aquí ao verdad, lado. Porque nese aspecto, é verdad, eso é real. Porque telo tan interiorizado Sí. de que tu nai, é eso que eu creeme nun ambiente no que o meu avó foi raro. Foi moi raro porque era raro de ver. Porque a partes iguales Teu pai facía sempre na estaban casa... o rollo. Era moi raro de ver. De feito, quen fai de comer e todo, sempre foi meu pai. Sabes? Sí que é raro, sí. Entonces é raro. Sí, non suele ser. Había un todo. É raro. Meu pai sempre estuvo aí. Sabes? Meu pai, pois, xogaba comigo, todo tal, e despois facían todo o mismo. Todo igual. E ti tes o mesmo sentimento por ambos? Sí, claro. Ou tes ese aquel de No, mamá non es tengo. mamá? No. Ay, yo sí. Mamá es mamá? Mi mamá es mi mamá. Sí. Sabes, son situacións que... Sabes lo que pasa? Que eu, meu pai traballaba todo o día. Claro. Entonces eu vía é meu que pai aos fines de semana. meus pais Entonces traballaron- eu quero moito a meu pai, pero claro, a maioría dos recordos da miña infancia son con miña nai. Con tua nai. Eu iba a patinar ca miña nai, eu iba ás actividades con miña nai. Que meus pais sempre traballan juntos. Ah, Mesmo. claro. Sempre. Claro, víalos a Si, todos igual. si estaba un, estaba Na época- outro. Claro, é que na época esa de crecimiento traballaron, agora non, pero traballaron sempre do mismo. Tamén era a miña nai a que me botaba as broncas, a que me... Claro, entonces, claro, é o que diste, unha tal, non sei que. Pero é verdad que tamén hai unha cousa, que vos, un home, un pai, non é consciente dun fillo, polo que veixo eu, hasta que o ve. Home, claro. Claro, porque a Entonces, muller claro, ao non é- final non é pai. leva Claro, 9 leva meses dentro, unha Claro, criatura é que, dentro, eu xa decía, nada. desde cando eres nai, desde que dá Desde que dá positivo. e che están dicindo, esto lo puedes comer, esto no, tienes que hacer E esto, tienes que hacer incluso, esto, que eu tal, no creo podes que- dormir, esto no se entiendo, e Eu a creo Carlos que- un día, toma, no, Toma, bueno, Toma unha é criatura. isto. Pa ti. Entonces, eu, por eso que eu vexo moitos pais incluso, que incluso tendo fillos xa, aquí presente no mundo terrenal, que ainda hai que procesar Mucha información. de que isto hai no que coidar. Claro, sabes, esto e es para criar. ti. Entonces hai un instinto biológico, ese instinto maternal. Eu o teño ahora e nunca, o sea, o teño desde que teño a nena, pero antes non. Claro. Por eso, ese instinto maternal, cando tes a nena, que un home Tarda- non ten, non ten. non lle sale. Eu creo que hai unha parte aí biológica que é normal porque está lo gastando dentro. Que hai células ese che que se sale, quedan. claro, Hai ese células che que se sale quedan. de ti. Entonces, é como que ese home pues, está como aparte. Sí. E non ten ese sentimiento de protección. Se vamos a proteger, obviamente, Sí, xa. pero non É o mismo, sí. non o mismo. É a parte dada ao peito, é un vínculo dando Sí, peito sí, moi estreito. Eu non quixen dar peito, Ainda que non sei, e se me botou a xente encima. No, tío, non estou de acordo con eso. Pero É que despois aparte hai moita peito xente que dado. porque teño que dar eu peito, Non tens por que dalo. que é o único que teño no seu sitio. E é precioso. Claro, é que eu nada máis non uso sujetador e Es verdad, yo le chupo a mi madre las tetas que las puedo Pero é quedar. que teño as tetas no seu sitio
e as teño ben postiñas e non uso sujetador e porque eu teño que sacrificar eso tamén habendo outras opcións, quero dicir, se o neno fora mal alimentado ou fora tal, fora Sí, que non lle queda outra, claro, vale. pois por supuesto que sí, pero habendo outras opcións eu non vexo a necesidade de ese sacrificio cada 3 horas estás dormindo e o neno estou dormindo que levo meses sin dormir que lle deu pai o biberón. Non, pero tamén non podes facer que lle deu biberón con sacaleches, me dá igual, pois teño que estar sacando leite. Sí. É o mismo, porque me teño que estar muxindo eu si hai máis Si non hai opcións. necesidade, Non sí. entendo, O sea, que tanto defienden. No, Si es tío. tu cuerpo, es tu decisión, pues precisamente es tu ¿qué cuerpo. quieres? Pois a xente se me botou, cando dixen que non quería dar peito e que era de maneira opcional, a xente se me botou. Que eu tampouco sei se podría dar peito porque teño as tetas operadas, porque nacín con leite nas tetas, entonces mas tuveron que operar xa ao nacer. Hostia. Sí, claro, a xente dime, telas operadas? Un aumento? Evidentemente non, non é un aumento, evidentemente. Pero sí que as teño, mas operaron para vaciarme o leite e tal. Entonces tampouco teño claro que pudera darlo, Non o sei, pero Ainda que pudera, puderas. non quixo. Mira, que sí. mira, non podo Non dar. quixo. Claro, que hai xente que despois Mira, non non podo. pode, que non produce a leite necesaria. E mira, Mira isto, mira isto. non ten mal ningún. O sea, Penso de jordo. Non ten mal. Cero problemas. Pero por tema medicacións e tal, sabes, que tampouco podía dar. Claro, es que hay muchas mujeres que o que no producen la suficiente leche para darlo. Pero, joder, Y se sienten pero menos que ti mujeres. tampouco- Claro, y pero es vamos como, a ver. no, es que no les, Por la presión no soy buena social. madre Pero- porque no le puedo dar el pecho a mí. A mí mátame que xente, xa non dixo por redes, porque por redes calquera Sí, cualquiera pode puede escribir. hablar, que ese es el problema. Entón, claro, entón, si ti falas a nivel personal, que gente dixo fora, na calle. Sí. Claro, a eso me refiero. Que se sienten con el poder de juzgar. Ti que carallo sabes se ti tes un leite azul está ultra contaminado e non podes dar. Pero eso pasa tamén, que ti para cando vas ter un fillo, e ti que sabes si quero e non Eso que podo. falamos. Eso es lo que digo, O yo non podes. ahora tomé la decisión de que a partir de ahora, el que me pregunte si quiero ser madre, le voy a decir que tengo un problema de salud y que no puedo. Eu dixo unha vez. Porque yo estoy hasta el coño de decir, es que no quiero. ¿Pero por qué? Claro, pois porque non, Porque señora. no quiero, señora. Pero no sabes No, lo que te es que estás o perdiendo, no quiero es que todavía no eres. sirve. Claro, Y todavía esto- eres muy joven, igual cambias de opinión. Que no me sale del coño, señora. No, E isto, ¿Qué e parte isto no ti e entiende? Marcelo acabamos de facer o mismo que fixestes vos dous inconscientemente, dixemos que non quero, señora. Estos son as mulleres o que o din. Sí, sí, a los hombres le da por culo si te lo A mí dices o no. nunca me dixo un home, ela non vas ter fillos, sempre é unha muller, Sempre, e sí. me molesta, Eso me molesta un pouco. Dice que foi ambas partes, a mí a xente que mo di. Sí. E aparte moitos, o sea, xente que te rodea, incluso que teas contacto con eles o día a día, xa o meu traballo é como que xa debo de ter fillos tamén. Claro, es Xa, que trabajas claro, con niños, ¿sabes? ¿cómo no Entonces, ¿cómo puedes no tener puedes? tú? precisamente fillo. porque traballa con Joder, Claro. xente del mundo. Claro. Precisamente por eso. Porque é como levar outra vez para casa. No, xa Claro. sei que me van a dicir, pero é teu, non porque é eu o teño mismo, compañeros de sí. traballo que teñen fillos, obviamente. Sí. Senón, acabarías de tornar o mundo, se a xente non procrea. está claro. Pero sí que é como que estás vinculado a... que che gustan a ti os rapaces. Claro, justo un mes e e rato, despois chego a casa Sí, non los quero. pero é diferente. Claro, sí, pero che gusta traballar con eles e tamén che gusta a tranquilidade despois da túa casa. Efectivamente. sin ter Efectivamente. que- Queres ter un? Teno ti. Claro. A ver, quero dicir, é que non lle obligo a ninguén A non ter. A ter. E ademais a ti que che molan os nenos e ele estuvo ca miña e a miña hora, bueno, vai entrando polo aro, pero era moi antisocial, moi selectiva esta gente, non? E el ganou moi pronto, ti te das conta que despois xa Sí. de que lle chamán e todo xa iba. Eso- Pero ti a ti que che molan os nenos tes como esa ventaxa, disfrutas dos nenos. Joder, paso moi ben. Pásalo ben, aparte de enseñar, dentro do que non te contou o traballo, é enseñar e educar, aparte de eso, disfrutas do que faz e te piras. E ti non tes esa carga mental de como está, como tal. E estou segura que ainda así seguro que levastes para casa algunha vez algún neno dicindo este neno leva uns días que non está como sempre, o mellor algo lle pasou. Pero eso sí. E non é teu. Que non é meu. E non é Que teu. de feito, Estou segura de incluso, que pensaste. preocupaste incluso algunha vez máis por eles que os seus propios pais. Sí, que en plan, no, así sempre se E conocen. a mí eso non me colle duda, de que pasa, E isto vai a tope, vamos a rajar hoxe a tope, Talle. pasa máis na ciudad que no rural. O a desvinculación cara ao rapaz. Bueno. E agora van dicir, falo a nivel escolar, A nivel escolar.
a nivel escolar, cada un que coide o seu fillo, obviamente que coide, non sei o que facedes dentro da casa. Pero sí que son máis fríos na ciudad que no rural. Yo creo... Que quere dicir isto? Que na ciudad vennos como auténticas fábricas. Sí. Sabes? Meten o rapaz ali, veñen xo recoller. E se podes Y si al salir... darlle de cenar Sí, sí. e incluso deixo dormir, Mejor. mellor. Entonces, Sí. un O sea, en sentimiento las bastante ciudades tal. yo creo que el problema es que el ritmo de vida es tan a tope caótico, que igual el niño se va sale vinculado. del cole a las 2, lo meto en el comedor, del comedor va Claro. a gimnasia, de gimnasia va a pintura y de pintura inglés y de inglés cena para cama y otra vez otro día. Claro, y así, a ver. si el niño puede estar todo el día haciendo cosas y yo no estar con él, mejor, porque tengo que hacer, yo que sé, a lo mejor Otras 3 cosas. trabajos para... teño sentimentos encontrados aí con eso. En Por qué? ese frejado non me atrevo a meterme. Por qué? Porque aprendín que a maternidade é unha cousa que nunca antes aprendera. E é, non me atrevo, non tengo ovarios a xuzgar unha nai. Non son capaz. E antes, bueno. Antes sí. Pero Eu non antes ser de nai, ser ser nai- pai, eu antes sí, de... No, eu antes de ser nai decía, joder, lo como leva a nena así, coño, no, pero non con falo. pelo así todo no, sí, sí, E ahora sí, sí. digo, No, a lo que pasa xente que- No, fai lo que buenamente puede. Sí, sí, Quero sí, dicir, por ao onde mellor vas. vete tú a saber... Claro, en las Sí, sí, ciudades el por ejemplo. problema es que yo creo... que si para chegar a fin de mes Tiene que tener tres trabajos. Claro, No, tienes que pero- tener 3 trabajos y tiras de la tía, de la abuela, de la tal. sí. E tamén que por exemplo, nas aldeas, ao mellor hai unha nena que é a única nena en toda a aldea. E Claro, es la consentida, la que Claro, quiere todo a ver, el mundo. Pero o sea, un rapaz son diferentes o comportamento dos pais en sí, en general. Obviamente que non, que tamén no rural hai pais incluso que van con ese ritmo e que che deixan un rapaz e vémonos mañán. Porque para a túa vida como pai, pero a vida sigue. Claro, que pasa? Que hai moitos que están, que é o que falábamos antes, tes un fillo, ves o que é ter un fillo, levas un golpe que nin Dios na tua vida porque pensabas que ter un fillo era como ter un tamagotchi, sabes? E morre, e reseteas, e volves a ter outro. No, entonces vinculan todo na escola, sabes? Pero full, moitos é como, somos un apéndice da súa vida. Ya. Sabes? Eu tamén non entendo porque tamén estamos témonos nós durante 7 horas entendo que para moitos o mellor que teñen na súa vida. Claro, a ver. Efectivamente, confían en ti porque están ali. Claro. A ver. Pero ese sentimento vexo máis no rolero de confianza. No nas ciudades, e outra vez en ciudades, é o 80%, sempre deixo margen o 20%, Si las estadísticas de Misco. claro. Sí. Pero eu sempre dixo que o 20% é moito, pero o 80% é pumba. Sí, no E a sabes mí ni cómo te trájamo llamas vivo. ti. Toma, trae. Non sabes quen é o profesor ni nada. Eu creo que as persoas vamos en automático. Por exemplo, Sí. o horario Sí. partido, que se chama horario partido porque chamarlle te voy a joder la puta vida. Ese es el peor invento de la historia. Pero tuve unha partida na escola. O horario Es lo partido, peor que se hai. eu teño que ir a traballar 4 horas pola mañán e 4 horas pola tarde, a miña filla vai á escola infantil 4 horas pola mañán e 4 horas pola tarde. Por qué? Porque se eu a mando solo pola mañán e pola tarde non a mando, eu teño que limitar, por exemplo, a vida de meus pais Pa que a te súa neta. Por favor, me colles a nena que eu teño que traballar. Que fago ao Pero ese final? rollo. Joder, eu teño que traballar de 4 a 6 e non hai escola infantil as horas. De 4 a 6 hai esta actividade. Mete, Se gusta mete. e a meto aí, pero por qué? Porque o mundo non me di, eres nai, enhorabuena, toma un sueldo para dedicarle tempo de calidad a tua filla. Claro. Non pasa, teño que ir a traballar, e se non son 8 horas, se son 10, teño que ir ás 10, e a Sí. miña filla, eu non podo cargarlle a outra persona, ala, jódete, e cuida e cría a mi hija. Pero hay Busca mucha gente que sí alternativas. también lo hace. Pero hai xente Claro. que non traballa e ten un rollo. Bueno, pero porque esa xente, bueno, pero eso non será el 80%. No, a ver, eu quero pensar que non. De aí a que se puntúe, no, pero joa, a mí o que me fastidia é isto sí que é generalizado. Comemos. Cortando. Cortando. Xa vamos ahora a acabar.
Pero a min moito me fastidia, e falo a nivel de súa preocupación polos teus fillos, que volvo a repetir, é o que distí, non vamos a xogar que cada un ten na súa casa a merda que ten. E fan o que buenamente poden. Vai cos pelos na cara bastante que peinastes. Sí, home, sí. Se ti, por exemplo, vou poñer un exemplo moi claro, Que te gusta a ti en conflito. ti estás de vacacións. E se a túa nena pasou moi mala noite, e ti és consciente que pasou moi mala noite, A miña non vai á escola. eso me refiero. Claro. Pero ten que ir. A miña non vai. E os da escola infantil da miña filla están en folga e eu vou facer a folga desde a casa. E todo o que eu podo facer, e eu quero saber quen é o tutor ou tutora, quero saber os cambios que hai. Eu xa tuve unha reunión ca profe da miña filla. Para que se ten 2 anos e medio? Me dá igual, quero saber por que se comporta de determinadas maneiras, porque en un vídeo saleu aí sola e todo o mundo aquí, que pasa, lle costa, non lle costa, quero saberlo, me dá igual. Pero eso é porque queres Pero porque saber tú eres unha madre preocupada. consciente, preocupada. A mí non me importa ter 20 reunións. Non me importa. Eu sería esa toca cojones. Non me importa ter 20 reunións. Se son reunións tamén Productivas. productivas, obviamente. Non me viñas... Sí, con finalidade. Porque veo un día que a camiseta cambiada. O sea, Bueno, ou porque pasa eso, ou porque preocupación polo teu fillo. Está de acordo, vale. Pero sí que hai ese sentimento, e agora parece que estou me trasladando ahora ao meu ámbito, non? Pero sí que hai sentimento de que vamos a deixarlo ali, porque a medida, estou vendo, co paso dos anos, a peor. A peor. É que eu conozo xente que deixar o rapaz na escola é como o seu momento de liberación. De liberación. Claro, é que eso a ver, é que eso tamén. Sí. Eu non me acordo, eu non sei o que é sentarme a ler un libro tranquilo. Pero Sí. a eso que me refiro eu, claro, eso que nadie te obligou a telo, sabes? A eso que me refiro. No, pero vale, pero si non se idealizara tanto, a xente Claro, non diría pero que vai ser perfecto. maravilloso. Por E que eso. por eso a xente ten que Por saber, eso. o sea, que Ten ser deixen de engañar, consciente. porque todo o mundo, a É mí que menos que ti ahora que eres nai para demostrar que en realidad No. Non todo Está é tan bonito. idealizada e Non é está todo tan romantizada. bonito. Claro, é que a mí Non é decíanme, todo no, tan pero a vida non che vai cambiar tanto. No, que va. Como no, tío? Non te dedicas tempo nunca máis a ti mesmo. Como podes dicirlle a alguén que a vida non lle vai cambiar como joder, rapaz? E ti cando che están dicindo? Porque ti ahora dixo onte a un colega ou que sea que ti xa tes a experiencia, como os podes decir, ei chicos, que isto Que va en serio. non tal. É por ben, se típica muller en redes, ai, mamá, Que teñen 9 fillos. Ou 9 fillos, ou que ten que foto ao Insta con su carrito E de novo, e que non Revoluta, sei que, non sei canto. E despois o mío por dentro, eso a casa de todos, posiblemente. É o que sobe pasar. Entón, se idealizas que ter un fillo é super precioso, super non sei que, non sei canto. No, chicos, é serio. É moi serio É moi ter un serio, fillo. É moi sí. serio, non é para tomar a coña. E tes un duelo contigo Non é, mesmo. volvemos a repetir, non é a compra dun sofá. Claro. Que Es tú que no sofá lo puedes compra, devolver si después no te devuélvelo. gusta. Ah, es que no es tan cómodo como pensaba. Lo devuelvo y lo cambio por otro. Entonces, claro, entonces aquí temos a Laura, que nos acaba de dar un speech brutal de que a maternidade non é para nada fácil. No, e está moi romantizada. Está moi romantizada e as nais estamos moi solas, salvando as distancias. Eu sei que hai un montón de xente que a mí me diría déxame a dormir e durme tranquila unha noite e durme tal. Xa, pero que vou estar na miña casa que a cabeza na túa. Claro, claro. É que non é unha cosa No, que aparte os que demais tienes- se axuden, é interna, Exacto. ti nunca máis desconectas deso. No, porque aparte a mí también me tenían... Joder, mi suegra era... Joder, pero... no te preocupes por el tiempo Que te porque vamos te a la cuido ayudar. yo. Y es verdad, y Que fai con amor. No, y yo sé que mi Pero madre ti de también, aquí pero yo no quiero tener un nunca hijo más. para empaquetárselo a mi madre o a mi suegra, porque ellas ya fueron madres. Eu penso o mismo. Entonces, o sea, obviamente sé que si lo necesito me van a ayudar. E a mí non me gusta nada pedir Pero, que me queden con pero ella yo no tampoco. quiero eso. Entonces, si yo no quiero anular mi vida para atender una criatura, no quiero que alguien la anule. Porque a mí me apetece vivir lo que es ser madre de vez en cuando. Sí, ¿No? O soy madre o no soy madre. Vale, pero tampouco sentimiento de culpa por irte unha vez al mes. No, obviamente, obviamente. ¿Sabes? Porque claro, porque os Obviamente. extremos ya me los estoy viendo venir. No. Y entonces... No, ¿qué no, pasa? no. Que yo conozco, sobre todo en las orquestas, que es el rollo de... Claro, ahí habrá- Claro, yo siempre lo decía, digo, es que mi trabajo es incompatible con la maternidad. Y hay muchas que tienen hijos, sí. Claro, ¿qué pasa? Esos niños
con quién viven en verano. Claro, a ver. Sí, La mayoría, conozco a un par que sí, llegan de tocar a las 6:30 de la mañana, se levantan a las 8:30 para llevar al niño al cole o para llevarlo a donde sea y comen con ellos y se van otra vez a tocar. Viven sin dormir. Vale, pero el otro 95% de las madres y padres que conozco de las orquestas, sus hijos los crían los abuelos. Ahora que Entonces, tener un hijo para que te lo críe. ¿Renuncias a maternidad o renuncias a crecer profesionalmente? Claro, Claro, pero es que las dos cosas no las están teniendo, porque esos niños los están criando los abuelos. Porque encima, los niños cuando tienen tiempo, en verano, que no tienen cole. ¿Cuándo no estás tú en casa? En verano. Claro, entonces... A ver, el mundo ha sido farándula, está claro. Claro, Y entonces al final tienes hijos, ¿para qué? Para que los críen los abuelos, que los abuelos no crían. Los abuelos ya criaron. Ahora van a malcriar al nieto. Sí, total. Entonces, claro, no le puedes exigir tampoco que el niño te salga tonto porque lo está malcriando. Sí. Pues claro, lo está criando el abuelo. Caprichos. Y los abuelos los van a malcriar porque los abuelos malcrían, tío, porque para eso están. Ya criaron a quien tenían que criar, que son a sus hijos. ¿Sabes? Entonces, hostia, pues hay que decidir. No se puede tener todo, Cari. No, claro, é que é o que falamos, que todo non pode ser. Claro. O sea, si a ti te encantaría ser nai, o renuncias. Claro, o te dedicas a otra crecer cosa. profesionalmente, o eres nai. Claro. Pero todo non pode ser. Bueno. E é enviable. Bueno. Está moi ben, eles. Estáis moi ben. Estás cuidando, molou moitísimo. Estás concentrado. Moi ben. Pois aquí estamos. Queredes un final? Queres despedir isto? Eu? Nunca despedimos, é verdade. Non tedes unha despedida. No, decimos Sois no. moi cutres, tío. No. Non tedes unha entrada, non tedes unha despedida. Aquí Non tedes a Erea, joder, Aquí vai surgindo. Hai que chamarlle Aquí vai Erea. surgindo. Era que se nos perdeu. Colleu que veo e marchou. Se marchou? Non temos Pois máis hasta cosas. aquí chegou o podcast de hoxe con Laura Franco, que é maravillosa, É Laura verdad. Franco 77 no seu Instagram, podedela seguir. É verdad? E un ser de luz, É 77. buena madre. 77. Non me deixaban poñer outro número. Debía haber varias, de repente, que se chamaban así. Debía haber varias. E nada, tío, moitísimas gracias a todos e a todas que nos estades así visualizando. É verdad que moi contentos cos resultados que estamos tendo e, por favor, dadelle un like e suscribiros por primeira vez que temos unha A convidada. nosa primeira invitada. E que vaya temazo sacamos, Increíble. Fonados en 24 países. Seguramente. Bueno, Seguramente. é problema. Dislikes. É danos igual. Aquí danos non hai, igual. pero eu que sei. Non me dislike. Es que es ofensivo. Hai, pero dislike, pero non no. se ven. Ai, dislike, Porque- no, porque molesta. YouTube, Non se ven. En Instagram hai dislike e dou eu. Como vas dislike? Eu dou dislike a algunha xente. Non se pode ver, non se pode dar dislike en YouTube. Que sí, coño. Sí, me gusta ou non me gusta. Instagram. Sí, nos comentarios da xente. O outro día puxome unha, falas moi bruto, dislike. É verdad. E lle di dislike. Como das dislike? Que sí, nos podes. comentarios me gusta ou non me gusta, pois non me gusta. Se me dis unha cosa negativa, pois non me gusta. De cando se pode fazer isso? Yo non A sabía ver, que se estás de podía. coña, coño, móvil, hecho en serio. Vale, vamos a despedir esta. Vámonos ya. Un Picasso, ir por la sombra, Eso. vamos a ir buscar a Erea, ¿vale? Hasta luego.